Ola, boa tarde, como andades, que tal? Aquí andamos outra vez nós, un xoves máis, case xa nos últimos xoves desta liga, da xornada 19 que imos facer hoxe. Despois desta xornada só quedarán a 20 e a 21, e a ver que sucede nesta xornada, a ver se hai algún cambio. Vai ser complicado porque na cabeza hai dous moi destacados, así que parece que os postos están bastante definidos, aínda que xa digo, faltan estas 3 jornadas contando coa de hoxe. Por aí quen temos? Moi boa tarde, Ampefi, que tal? Que tal? Eh, Taco tamén, moi ben, os puntuais, como sempre. Ampefi, Taco, había que dar un punto extra, non? Puntuación extra por puntualidade. O sea, había que contemplar tamén esa posibilidade de dar unha puntuación extra por ser tan puntuais que iso de sempre. Así que eu sei que aquí ás 8 podo contar con vos. Tamén anda por aquí Pablo. Que día Pablo, a ver, con que nos ven Pablo. Pode estar un pouco en dar as boas tardes para que por lo menos me ilusión un pouco máis. Sí, non? Pero que a Pefi chega rápido, en Pefi chega aí, vai a estar pouco tamén. A Pefi notase que tamén o horario a veces non coincide todo ben que podía ser, non? Seguro que tamén hai cousas pendentes aí por facer. Ben, pois como sempre, facemos primeiro o repaso da clasificación. Despois desas 18 xornadas, a clasificación está así. Ampefi e Pablo moi destacados en cabeza. Ampefi 1352, Pablo 1263. Taco colocouse na última xornada en ese terceiro lugar con un puntiño por arriba de Dani Conde e Zeta. Tamén Celta Opinión Guele tamén sumou puntos na última e por iso ten eses 208 puntos. Eses son os 8 primeiros postos dos 21 que hai en total na clasificación. Ben, que imos facer hoxe? Pois aproveitando, poñendo un pouco como excusa que mañá xoga a selección galega de fútbol despois de 8 anos, creo, 8 anos, creo que foron 8 anos ou máis, non me acordo ben canto tempo pasou desde o último partido. Mañá xoga en Balaídos a selección galega contra a selección de Panamá. É un día bastante malo porque aínda están xogando equipos, a convocatoria que fixeran, pois, bueno, mellorable, por suposto, e o que se me ocorreu facer é un mapa con ubicacións. Estás en Balaídos? Mira, Pefi vai estar en Balaídos, perfecto, mira, temos aí un enviado especial en Balaídos mañá. Eu non, eu collo mañá camiño a Ourense, así que en Balaídos non estarei. Digo que o mapa consiste en ubicacións nos lugares de nacemento dos convocados, dos 24, 23, non sei se son 23 ou 24 xogadores convocados. Entón fixen ese mapa con eses lugares. Así que se coñecedes os xogadores, pois tedes esas pistas. Teño por aquí anotados os lugares de nacemento deses convocados. Que temos por aquí tamén entra máis xente. Taco vai no ver pola televisión. Mañá ves desde Suiza pola tele. O televisan o partido. Creo que ás 8 da tarde. E tamén temos por aquí a Celta Opinión Guele. A vitória do Olympiacos onte unha aspiración para defender a miña praza na UEFA Europa League. E iso vimos. Gracias a Unión Deportiva Ourense, por tanto. Moi ben, pois gracias a ti por felicitar o triunfo da Unión Deportiva Ourense. Estou empezando a recuperar a voz despois de todos estes días, despois do domingo. O domingo, o luns, o martes, apenas tiña voz despois do partido, que foi un partido moi intenso, e agora estou empezando aínda se me nota un pouco a afonía, creo, despois de todos estes días. Foi un partido de moita intensidade. Non recordo vivir na miña vida unha cousa con máis intensidade que esta, porque é algo un pouco especial. Pero bueno, imos o noso, que empezar con esa partida. A ver se o teño por aquí, que é verdade que non teño, creo que non o deixei. A ver, non teño configurado isto, un segundiño. Os da Rousa lles paso da voz, porque non sei por qué. Os da Rousa non sei se recuperarán tamén. Bueno, a afición da Rousa non teño moita crítica. Do clube si un pouquiño, da afición, do equipo máis que nada, a afición. Bueno, non houve maior problema, afortunadamente. Estou buscando aquí o mapa. A ver se o teño, cuidadín, a ver se non dá por aquí problemas, un segundiño, se me pasou outro día, creo que teño aquí o mapa. A ver,
Estou tratando de que me apareza para poder configurar a partida. Así que, nada, un minutiño, menos dun minutiño xa o temos. A ver se por aquí... Esquecime de facelo antes. Pensei que o tiña feito e esquecime deste paso. Entras vos vedes aí a clasificación aínda. Eu... A ver se me aparece. Estou tendo aquí algún pequeno problema. A ver. Non sei por que non aparece. Apareceme nos meus mapas, pero non me aparece aquí no... Vaya lío. Mapas meus, vale. Publicado, está publicado. A ver. ¿Por qué no aparece aquí? Así, aquí, vale, ahora, por fin, vale, compartir esta pestaña. Vamos con configuración, un pinte, convidamos, enlace, como sempre, ir ao chat, e agora sí que parece que vai, non quería aparecer o mapa, non quería sair. Vale, aí estamos, moi ben, poño música de fondo, baixinho, para non molestar. Moi ben, pois entrando aí na ligazón, como vos digo, ubicacións dos lugares de nacemento dos convocados para o partido de mañá. Estamos chegando a Vigo, xa están aí concentrados en Vigo para o partido de mañá contra Panamá. Así que Ampefi, Ceto Peñonguele, Taco, non sei se algún máis quere entrar. Temos uns segundos para entrar, pois en aí a ligazón para esta primeira partida coa que arrancamos un poquinho pasado de tempo. Normalmente empezamos un poquinho antes. Ligazón outra vez por si acaso. E empezamos co primeiro, como sempre, facemos o seu código vai ser ese, K5D3. A configuración está ben posta, vale, sí, un 20. Pois veña, damos. Iniciamos xogos. Días con mañá un pregunta se queren os rumorosos. Na Costa Verde Centro, rayo transparente do prácido luar. Pois isto, xa digo, lugares de Galiza, seguramente, a non ser que haxa alguén nacido fora de Galiza, non digo nada, porque pode ser, ou non, onde naceron os xogadores. Así que empezamos por este sitio. Non che saiu aí? A ligazón. Non estás, Pablo, pensei que a mellor estabas aí, como que non entraches, puse a ligazón 2 veces, pensei que a mellor estamos noutra cousa, Pablo. O código é ese, K5D3, vai ser sempre o mesmo. Dícheslle, sí, pois non sei que pasou. O sea, o xoguese está un poquinho quisquilloso. A mí non me aparece o mapa, a ti non te aparece a partida. Estás pero non che deixa xogar. A mí non me aparecías antes, aparecía Ampefi, Taco e Celta. Dalle a refrescar, a ver se te aparece así. A ver se refrescando, como di Ampefi, saeche. Vale, e onde estábamos en esta? O sea, me corre que o me aparece Ampefi 5. Allá por arriba pasando eso por diante. Ben, estamos en Cerceda. Cerceda, quen naceu en Cerceda? Miguel Loureiro, xogador do Huesca. Xa digo, xogadores que a mellor non son moi coñecidos, porque a convocatoria falta xogadores importantes que galegos de primeira división. E a convocatoria, pois eso, está completada pois con xogadores de segunda, incluso de outras categorías. Vale, Celta Peñongueles, bueno, os 3 5K. Topastes aí Cerceda. Moi ben, así que triple empate. A ver si na seguinte entra Pablo. A ver isto. Que sitio é este? En que lugar estamos? Creo que a música está un poquinho alta, bueno, vai baixar un pouco. A ver que sitio este tamén, lugar de nacemento
de algúns xogadores, neste caso máis de un. Máis dun xogador da selección galega naceu neste sitio. Neste lugar. Ahora atopar aí, marcar o sitio preciso. Mira, temos aquí unha farmacia, pois valía este tamén para o mapa de farmacias, hai que anotar esta farmacia. Mas parece unha farmacia así como antiga, non? Non creo, non sei se estará posto, xa. Eu anoto aquí para engadir o noso mapa. Hai que aproveitar que aquela situación para... Boa farmacia esta, non? Moi ben, pois estábamos en... Fucho de verón para coñecela. Coñecela, entón, moi ben. Pois estamos aí en Ferrol, Praza de Armas, Ferrol, e en Ferrol, aquí, susto, a farmacia era esa aí, farmacia Telmo del Río Cambeses. Creo que está posta así, ahora que me soa. En Ferrol naceron Ever Pena, Alex López e Álvaro Carreras. Ever Pena e Alex López, os dous xogadores do Racing, e Álvaro Carreras, xogador do Granada. Ever Pena e Alex López, pois grandes xogadores tamén da... Alex López tamén xogou no Celta, xogadores destacados nos últimos anos tamén, sobre todo este Ever Pena, que é un extremo fantástico. Taco 10.000 puntos, Celta Pironguel segundo lugar e Ampefi terceiro lugar, así que agora mesmo en primeiro lugar Taco. Moi boas os do Rei, que tal? Tiña serpes, bueno, pois ollo con iso, eu tamén o tive unha vez e unha cousa fastidiada e molesta. Moi boas. Estamos aquí buscando lugares de nacemento dos xogadores convocados para o partido de mañá da selección galega de fútbol, selección masculina. E aquí neste sitio pois naceu alguén, Café Bar La Orensana, non sabía eu que había aquí un Café Bar La Orensana. Algún dos xogadores naceu neste sitio. Quen será? Misterio. Pouco misterio hai nesta, creo. Debe ser de que menos misterio ten. Así que xa saiu, como foi antes, saiu Ferrol, saiu Cerceda. Saiu Cerceda e saiu Ferrol. De momento estamos na provincia da Coruña. As dúas primeiras foron na provincia da Coruña. E estaban agora dicindo tamén aí nas redes sociais que a cobertura mediática do partido pois é bastante lamentable, porque na roda de prensa que acaba de dar o seleccionador e algúns dos xogadores, pois había 2 xornalistas únicamente. É bastante lamentable, non? A roda de prensa con 2 xornalistas. En fin. Vale, pois aí atopar o sitio preciso era a cousa máis complicada. Estamos en Moaña, evidentemente estamos falando de Iago Aspas, que naceu aí en Moaña, a súa terra. O capitán da selección galega. Así que Moaña, terceiro sitio que aparece. Taco, 15.000 puntos, Taco intratable, Taco non cede nin sequera un punto. Ampefi e Celta Pironguel. Imos co cuarto sitio, cuarto lugar de nacemento de algún xogador da selección galega. A ver este sitio. Al arzobispo Rajoy, pon aí. Estou buscando aquí quen naceu neste sitio, sí. Estou pensando que este mapa tamén podía ser quizás ampliar con outros xogadores que non están convocados esta vez, pero que podían estar convocados. Falo de Brais Méndez, Joselu, aunque Joselu, bueno, non naceu en Galicia, naceu en Alemanha, se non me equivoco. E algúns xogadores máis, pero bueno, os do Real Madrid mañá teñen final da Champions, así que eses non contan, para esta non poderon contar. E algúns outros que hai por aí tamén sen convocar por lesións,
Os que están no Celta Fortuna, que ainda están xogando, evidentemente, xogan pasado mañá, perdón, o sábado. Eses non están convocados porque están en competición. Pero imos ver que lugar era este, a ver se Taco consigue aí manter ese pleno. Estábamos en Pontedeume. Pontedeume é o lugar de nacemento de Luís Chacón, o xogador do Arenteiro. Luís Chacón, pois nacido aquí en Pontedeume, tamén está aquí convocado. Taco non conseguiu o pleno, pero está en cabeza por pouquiño. Está aí a cousa bastante igualada entre Taco e Ampefi. Certo opinión que ele un pouquiño por detrás. Imos ver na última ubicación a ver que sucede. Rolda final deste mapa. E isto onde? Vale. Xa sei onde, porque tamén non son moitas ubicacións tampouco, porque claro, entre que hai varios xogadores que son do mesmo sitio e que tampouco a convocatoria son moitas persoas, pois ao final o mapa ten unhas 16 ou 17 ubicacións distintas, nada máis. Por tanto, un mapa que dá para xogar unha vez, dúas con moita sorte, pero nada máis. Despois enseguida se van a repetir sí ou sí. Ampefi se marcou o sitio, non espera aí os últimos segundos. Dos do Rei que anda por aí, Dos do Rei tamén está na Liga, conseguiu no seu día 35 puntos, está aí non sei que posto está, pero eses puntos están aí anotados, os 35 dos do Rei. Taco aí no último segundo, casi, nos últimos segundos, marcando en Aldán. Estamos en Aldán, que é o lugar onde naceu Iván Villar, o portero do Celta da selección. Taco conseguiu aí manter o primeiro posto, así que Taco primeiro, Ampefi segundo, Celta opinión que ele, pero estivo bastante igualado. Aquí Ampefi sí que foi moi preciso, atopou o sitio exacto, Taco foi un poquinho máis longe, pero como tiña vantaxe suficiente, pois salvouse aí, conseguiu aí no último segundos puntos. Moi ben, Celta opinión que ele foi a Cangas, parecíalle que podía ser Cangas, pois era Aldán, ría de Aldán. Faltache continuidade, di aí Dos do Rei. Bueno, falta tempo, non? Moitas veces con tarefas que solamente é complicado facer de todo, non? O sea, poder pasar por aquí xa se agradece tamén, que veñas por aí a saudar, agradecese de verdade. Moi ben, pois 20 puntos para Taco, 577, 10 puntos para Ampefi, 1362, 5 puntos para Celta opinión GL, 213. Toca ya Taco decidir mapa, que mapa quere xogar na segunda, o mapa do chat. Se fose Ampefi xa non lle preguntaba, pero Taco pregúntolle. A ver que nos di. Está pensando Taco. Se queres ponoche o spinner do campo dos cidades, vale, sí, o de cidades, o das 7 cidades, vale, perfecto, entendido. Moi ben, 7 cidades. Ampefi ri, porque Ampefi xa tiña claro que ele iba a pedir, así que compartir aquí isto, vale, terminamos o xogo e poñemos o mapa das 7 cidades galegas, que normalmente xogámonos moito ao principio da liga e despois empezamos a facer aí algúns cambios. Esa non os xogamos tanto. 7 cidades galegas. Vale, 7 cidades galegas. Aí xa está Pablo. Vou poñer o enlace por se alguén máis quere entrar. Hai máis xente, veso por aí, non? Hai xente por aí. Hai xente que está por aí que quere animarse a xogar, gratis, non hai que ter conta, simplemente hai que meter un nick, intentar acertar o que sitio que aparece nema, se non ten máis. Aquí non fai falta nin ser un experto, nin nada. É simplemente unha excusa para pasar o tempo. Aí tedes o enlace, moi ben. Vale, Dos do Rei anímase tamén aí a entrar. Vale, esta David Gallic tamén, vale, pois perfecto. Somos máis, cantos máis mellor, máis entretido. Lembro, ubicacións dentro das 7 cidades galegas, xa non fa falta dicir moito máis.
Iniciamos aí o xogo. A ver en que sitio estamos, en que cidade, rúa, cruce. Atopar aquí o sitio. O cruce no que estamos por aquí. A ver quen leva esta segunda partida. E despois facemos como sempre a partida de no moving. E as que podemos facer ata chegar a eso das 9:20, que faremos 9:20, 9:25 aproximadamente, facemos o Battle Royale. E esta xornada, que como decía antes, vai ser a antepenúltima, estamos na antepenúltima, só quedan dúas. A semana que ven non hai liga, volveremos o día 13 coa penúltima e o día 20 de xuño coa última xornada. E aí miraremos tamén que leva os premios, miraremos a maneira tamén de facer chegar eses premios ás persoas que gañen. Aí está desmarcando nos últimos segundos. Que sitio pode ser este? Estábamos na Coruña. En que sitio este? Que cruce isto que se chama? Ramón y Cajal, esquina con Avenida del Ejército. Aquí no Porto, estación de San Diego. Era aquí. Aí. Taco 5K, Dos do Rei, Celta Opinión-L, Pablo, David Wally. Aí está a clasificación. Pensei que había gala de entrega de premios. Debía haber, non sabe o que o dis, mira, pois estaría ben ver unha gala. Home, se non hai gala, por lo menos que haxa un tipo de post-partido. Debería facerse, pero unha gala estaría ben. Facer algo. Hai que abrir ideas. Estou pensando en facer unha pequena enquisa fácil de cubrir coa vosa opinión sobre a Liga, que cousas vos pareceron estiveron ben, que cousas podían ser mellorables, bueno, por lo menos para tamén saber un pouco como respirades vos, que vos pareceu todo isto. A ver se consigo facer unha enquisa breve, que leve máximo un minuto, non máis de tempo, un minuto e medio. Non dar aí a lata con enquisas interminables. Ben, Taco Dos do Rei, Celta Opinión-L, Pablo, David, eses son os postos da primeira ronda. Era na Coruña. A ver o segundo lugar, a onde nos leva? A que cidade galega imos esta vez? A ver onde estamos agora. Pero está ben, a facer unha gala aí de entrega con alugar un teatro, o teatro auditorio aquí de Vilagarcía, podemos facelo. Gala de entrega de premios da Liga Yogeser. Non chegaremos a tanto, pero bueno, algo hai que facer. E os premios, como xa anunciei ao principio, bueno, son un lote de libros e algún agasallo máis. Libros, unha bolsa destas para levar os libros, algúns cadernos, algún vale para comprar algunha tenda. Esos son os premios para o primeiro posto e o segundo. Ben, a ver, que sitio este? Creo que seguro que atopastes o lugar, a cidade e o sitio, que é bastante identificable, non? Parece. Estábamos en Pontevedra, a zona centro de Pontevedra. Aí, bueno, aí tedes aí os letreiros tamén. Sarens de Vicente, e esta casa que hai por aquí, que parece a Vila Pilar, ese edificio ese antigo. E por aquí está a Alameda, bueno, estamos no centro da cidade de Pontevedra. Así que aí temos Taco en primeiro lugar, Dos do Rei moi cerquiña, tamén Pablo, del Celta Opinión-L, e David Wally, pois quedou un poquito máis lonxe. Ben, terceiro sitio. Coruña, Pontevedra, e agora... Non digo nada. Porque se digo algo dou pistas. Non quero dar pistas, nin despistas.
A ver onde estamos agora. Que sitio será este? A buscar pistas. Cidade e despois afinar un pouquiño dentro da cidade que lugar da cidade é. Últimos segundos. Ben, estábamos en Ourense, non teño máis mínima dúbida. Coñezo ben a rúa, que cerquiña da casa dos meus pais, así que sei ben onde estamos. É a rúa do Dr. Fleming en Ourense. Bueno, atopastes a cidade, fostes máis ou menos pola zona. A rúa do Dr. Fleming, que está de aquí, que une coa rúa Herbedelo, que é que despois, por aquí o Couto, onde está o estadio do Couto. Así que temos aquí esa rúa do Dr. Fleming. Taco en cabeza, Taco está hoxe moi forte, ben, chegou con forza, Dos do Rei tamén aí aguantando, Pablo, Celto Pinonguele e David Gali, que en este caso sí que acertou o sitio. Penúltima ubicación. Ben, é cidade, o que pasa que é cidade, bueno, é cidade sí, o que parecía así como un poquinho apartado, pero non, hai apariencia de apartado, pero non está tan apartado. A ver que sitio é este. Neste mapa, casi sempre, ao final, a cidade identificámola para poder gañar, evidentemente, hai que afinar ben o sitio, verdade? Noutros non fai falta tanto, pero neste caso sí. Cada cidade ten un pouco o seu estilo. E aparte hai trucos para averiguar, descubrir, mellor dito, en que cidade estamos. Últimos segundos. 6, 5. Aí no último, entrando aí na última. Que era Santiago, eu creo que se vía aí era o pabillón do Sar, non? Onde xoga o Obradoiro, Monte os Fontes do Sar, visto desde aquí. Aquí sí que é útil o compás para saber se estamos no norte mirando cara ao sur ou estamos do outro lado do pabillón. Era neste cruce, aquí, bueno, nesta rúa, Casas Edra. Taco, Dos do Rei, Celta Pinonguele, Pablo, David, así mantense a clasificación. De momento non hai cambios, a ver se na última hai algún cambio. A cousa aí. Obra, están os do Obradoiro, sei que hai xente por aí que están, bueno, decepcionados porque evidentemente foi un pau grande para eles o descenso a Lev Ouro. Creo que está saindo bastante repartido, como na lotería de Nadal. Sai un mapa bastante repartidiño. Pablo se marcou, moi rápido, directo. Será por algo, habrá unha causa, unha explicación. Sí, Pontevedra para acabar non está mal. Sempre está ben dar un paseo por Pontevedra. Por Pontevedra, mira, ando coa voz. Non se pode ir ao fútbol, de menos berrar no fútbol. Ben, estábamos aí en Pontevedra, digo, en Lugo.
con esa muralla era casi imposible despistarse disto, non? Veía esa muralla aí ao fondo. E como fostes aí todos, mira, pois estades todos aí na Rúa Santiago, todos aí bastante peganiños, na rúa nesa ou na do lado. Taco en cabeza dos do Rei, Celta Pironguel e Pablo David. Moi ben, foi aí, grazas muralla, a muralla foi a clave, non? De acertar ben o sitio. Taco 20 puntos, chega aos 597, dos do Rei suma 10 puntos, teñen xa 45. Celta Pironguel 5 puntos, 218. Pablo Rodríguez Vila suma un punto máis, 1264. Vale, terminamos aquí o xogo. 2 triunfos consecutivos de Taco. E imos a configuración, porque ven a partida de non moverse, xa sabedes como é esta. Imos o spinner, imos ver cal é o mapa que temos que xogar na versión difícil sen poder facer movimento. A ver cal é. Cines e teatros de Galiza. Cines e teatros de todas as partes de Galiza. A ver si, como sempre, temos xogado a unha vez, pero tampouco moito. Non é dos que xogamos 1000 veces. A ver este. Volvemos aquí a Yogeser. Cambiamos mapa. Cines, teatros galegos. Cines e teatros. En fin, hai mapas que non me aparecen, non sei por qué. Porque por cines. A ver, que teño tantos que deberían aparecer. Me lo topo por aquí. Cafés, pontes, prazas. Cinemas e teatros. Claro, teño posto por cinemas, vale. Fallo meu por poñer cines en lugar de cinemas. Ou por buscalo mal. Configuración, dicimos que se está posta, de acordo, ben, convidamos pois a alguén que quere xogar e non xogou antes, lembrade, aquí é unha foto fixa, co cal, pois, máis difícil todavía, como se soe decir. Damos de aí e arrancamos. Tamén son 40 puntos, que engañe. Sen deslocación, sen ollar en volta. Cine, ou antigo cine. Esta ubicación, agora estou tratando de recordar, creo que foi unha ubicación que alguén me pasou esta ubicación. Unha vez que xogamos, alguén pasou despois a ubicacións de cines, de cines destes que a mellor non son tan coñecidos ou que foron salas de cine. A mellor algúns tamén poden ser cines que xa non existen. Porque lamentablemente o tema dos cines, sobre todo nas zonas, nas vilas máis pequenas, foron desaparecendo nas últimas décadas. Apenas quedan. Cando en Galiza había cine prácticamente en calquera vila, en todas as vilas, non as grandes únicamente, senón calquera vila tiña o seu cine. Son outros tempos. Hoxe en día xa non quedan nas cidades, canto menos nas vilas. Difícil saber onde pode ser isto. Pero, bueno, ten pinta de ser, se hai un cine, pois un ex-cine ten que ser un antigo cine. Porque parte unha casa normal e corrente. A ver si o mapa nos dá unha pista de algo disto. Bueno, claro, sí, no, bueno, a ver, claro. Estamos en Cannes, ahora entendo, sí, o Cannes, bueno, cine, porque é o festival de cine. Non me daba conta. De feito, non había un Cannes por aí, porque non se vía, non? Había que ampliar. Era o Festival de Cortes de Cine de Cannes. E aí é onde fan as películas, onde poñen as películas. Claro, me acordaba, non foi unha suxerencia, foi algo que puxen eu, pero non me di en conta. Entón era cine, pero non tiña moito aspecto, non? De cine. Era un pouquiño complicada esta, por eso... Bueno, fostes por aí, David Wallach foi precisamente o que marcou máis cerca. Taco dos do Rei, Celta Pironguel e Pablo foron os tres máis longe. Pois era Cannes, en Porriño, o famoso festival de Cannes. E aquí temos o cine imperial. Ollo, isto sí que é cine, con carteleira,
Por tanto, por lo menos cando pasou o coche de Google, non sei de que ano é a foto, pero había película, había aí cine. Non sei que película é esa. É Kevin Spacey, non? O que aparece aí. Kevin Spacey, sí, pero que película é? Fixo tantas películas que quen sabe. Parece Kevin Spacey. Non sei. Que película pode ser? Cine Imperial. Un nome moi grande para un cine tan pequeno, pero está ben. Imperial. Agora, onde está isto? Unha maravilla que se conserven aínda cines destas épocas. Pois isto é na Ramallosa, aquí na Ramallosa. Parque Cine Imperial, aquí na Ramallosa, mira, atopastes aí o sitio. Cine Imperial, na Ramallosa, San Pedro de Ramallosa, Nigrán, pues estamos aquí na zona entre Nigrán e Bayona. David Walik, Celta Piñonguele, Pablo Taco, Dos do Rei. Moi ben. Seguinte cine. Ou teatro, tamén pode ser teatros. De momento imos pola parte cinematográfica, pero tamén poden ser teatros. E este é interior dun teatro. A foto fixa dun teatro galego. A ver que teatro é este. Aquí únicamente por si estivestes algunha vez. Se estivestes unha vez, quizás a mellor recordades o teatro por a decoración que ten. Ou polo menos descartades os que non son. Estes teatros, moitos deles do século XIX, mediados do XIX, que a maior parte deles con o mesmo estilo. Chamanlle teatros italianos, que imitan un pouco os teatros da ópera, pero moito máis pequenos, claro. Non é un teatro, son teatros grandes. Pero sí con esa decoración e ese estilo. Con estas partes aí curvadas, así que fai esta atmosfera que fan estes teatros. Así que está ben o edificio por fora, pero por dentro, pois tamén está ben que haxa unha foto no mapa que é esa interior. E estábamos na Coruña, o Teatro Rosalía, non? Teatro Rosalía, o Colón, digo, Teatro Colón. Teatro Rosalía é outro que hai ao lado. Estábamos dentro do Teatro Colón, así que era o Teatro Colón. Non tiña dúbida se era o Colón ou era en Ferrol. Teatro Colón, na Coruña. Fostes a Coruña, marcaste máis ou menos por aí. Algúns fostes a outros sitios, Lugo, Santiago, Ourense. Pois era na Coruña. David Walik, Taco, Pablo, Celta Piñonguele e Dos do Rei. Esa é a orde agora mesmo. Cuarto sitio. Esta xa saiu. Así que se alguén ten memoria, xa saiu e que non parece un cine, hai un cine aí. Parece mentira, pero hai cine. Hai un cine dentro dese sitio que se ve aí. Non houve forma de poñer unha foto máis próxima porque non hai cobertura. A cobertura non chega a entrar aí dentro. Así que é un cine un pouco peculiar no medio do rural galego. O rural onde apenas a veces non chegan moitas cousas que teñen que chegar, sobre todo no tema da cultura. Eu sempre digo que as escolas son importantísimas para o rural tamén, porque son a universidade das parroquias, son as escolas. Deberían estar abertas máis tempo, con persoal, facer actividades. Ese o meu, sempre estou con esa teima da importancia que ten a escola nun sitio onde non hai apenas outras cousas, non hai museos, non hai teatros, non hai cines. A escola pode paliar un poquinho iso.
Estábamos aí no famoso cine, como se chama este cine? Cinema Palleiriso, exactamente, que unha palleira aquí. Cinema Palleiriso, Garabelos, era este cine, bueno, marcastes por onde puidestes. Estamos aquí cerca de Chantada, e aí vedes que aparece aí o nome de Cinema Palleiriso. Así que aquí neste conxunto de casas hai un cine. Hai un cine. Case como unha especie de cine-circo, unha cousa así. Moi ben, poucos puntos sumastes aquí, claro, porque quedaste un poquinho lonxe, así que aquí a cousa sigue máis ou menos como estaba antes. Último sitio. Último cine. Cine, aquí hai unha sala de cine, ou había. Nesto, aquí notase que aquí están as carteleiras, a porta, ou estas son as carteleiras tamén por aquí. Un cine pequeno, seguramente. E imos ver, a ver que reparto de puntos vai haber. Marcados do rei, o sitio, que el pensa que pode ser. Pois era Ourense, estábamos moi cerca o de antes. Estamos prácticamente na mesma rúa. O Dr. Fleming era que aparecía antes. Era o Pequeno Cine, que xa non existe, existiu aí bastante tempo. O Pequeno Cine eran dúas salas, acordo medir algunhas veces aí. Rúa de Reza, o Dr. Fleming aquí. Ourense, moi próximo ao que vimos antes. Antes estábamos nesta parte do Dr. Fleming, pois coincide aquí nesta outra. Moi ben, pois estamos os puntos. David Gallic sumastes 40 puntos por primeira vez, que é a primeira vez que xoga. Celta Peñón GL, os 20 puntos para el, 238, 10 puntos para Pablo, 1274, e 2 puntos para Taco. En cuarto lugar, 599, así foi a puntuación desta partida. Terminamos o xogo. Vamos a continuar, imos coa roda de sempre e agora, pois, volvemos ás partidas clásicas, as que nos dé tempo a facer ata as 9:20. A ver que mapa xogamos a continuación. Mapa de Praias Galegas. Bueno, xa está o tempo para ir á praia, así que xa podemos, válenos de como suxerencia, non? Como suxestión de viaxe de praia galega. Praias Galegas. A ver se este vai ser fácil atopar o mapa. Praias Galegas. Será por praias, que temos aquí praias para dar e tomar. Praias Galegas, pero hai que poñer o mapa en modo fácil, modo normal, que está posto, está configurado así, movimento, así, permitimos os movimentos e todo para poder. Vale, ves o que por aí xente nova, Easy Mountain 269. Vai xente. Praias Galegas. Praias Galegas. Agora xa podes movervos outra vez, así que a buscar aí situación de praia. Vale. Temos aí praia. E o Piñeiral ali ao fondo. Praia Piñeiral, terrazas, hotel. Podes atopar o sitio aí exacto. Ídolo facer seguro.
Tempo de praia, estamos acabando o mes de maio. Cando te metes no mes de xuño cambia un pouco o chip. Creo que o mes de maio, xuño, ese cambio, xuño ten outro cheiro distinto. Últimos segundos para marcar a praia. Esta praia, que praia é? E entrastes aí no límite, arriscando moitísimo. Estamos na praia de Baltar, en Porto Novo, concello de Sanxenxo. A praia de Baltar vista máis ben da parte que estamos en Porto Novo, na parte máis próxima ao que é o núcleo de Porto Novo. Praia de Baltar, o concello de Sanxenxo, pero Porto Novo. Celta Opinionguele fixo o 5K, foi o que máis cerca quedou, eis pegadiño o sitio. Taco, Pablo, dos do Rei, David Galic, Icy Mountain, que non marcou nada, ou quedou lonxe. Segunda praia. Primeira praia foi esta. Non é unha praia tampouco así moi alá, pero está, existe. E esta praia, carai, claro, é que cambiamos completamente de estilo de praia. Esta praia, evidentemente, por aquí non pasou o coche de Google, pero Google é capaz de facer moitas cousas, pero meter un coche por aquí, por estes sitios, de momento non é capaz. Senón que son imaxes, como vedes aquí pola sombra, captadas por unha persoa que leva un tracker destes que leva a mesma máquina que leva, debe ser a mesma máquina que leva un coche de Google, pero levada por unha persoa que camiña por este sitio. De feito, camiñar por aquí anda a andar con bastante cuidado. Bueno, non está moi no borde, pero como te aproximes por aí, a ver por onde foi, camiñando. Bueno, non pasan coches, pero por aquí sí que pasan as marcas das rodas, pois pode que por aquí sí que pase todo terreo, así, non? Pode ser. Algo pasou por aí. Ahora, a vista esta é espectacular. A vista é espectacular, pero que sitio é, que praia é, vese mar por ali tamén, vese por ali monte, esta pista é bastante boa, pero xa é un poquinho tarde. Estamos, se non me equivoco, aí en Mar de Fora, debe ser, en Fisterra. Era aquí, Fisterra, exactamente, Punta Gaboteira, e isto que se ve era a praia do Mar de Fora, que é unha praia super perigosa, unha praia destas. Creo que os peregrinos que van a Fisterra, algúns, porque me contaban a mí en xente que bueno, ali, veranei ali tantos anos que xa coñezo ben a praia, que ian a esta praia como fin de, non, como tamén como finalización da viaxe, pero unha praia non te podes bañar porque é unha praia perigosísima, metes aí o pé e xa estás no fondo do mar. Xa o nome de Mar de Fora, pois algo, unha pista dá. E así que eso, praia para ir mirar e facer fotos, pero non para bañarse. Ben, marcastes algúns por aquí cerca, e os demais fostes un poquinho máis longe. Así que Taco, dos do Rei, os primeiros. Vantase, Celta Opinionguele, Pablo, David, Icy Mountain. Taco, dos do Rei, vai ser tamén, creo que outro duelo entre os dous, por o que parece. Terceira praia. Terceira praia. Volvemos a unha praia que non ten nada que ver coa de Mar de Fora. Zona urbana, estacionamento, hai letreros por aí, hai vistas. Lembrade o tema do compás, que sempre é bastante útil, sobre todo neste de praias é bastante útil, bastante conveniente, porque cando hai praias parecidas vale para descartar unhas de outras pola orientación. Ademais, en Galicia, como temos praias en todo eso, con todo tipo de orientacións, praias que miran ao sur, praias que miran ao norte, ata incluso praias que miran ao leste, porque pues, están así en penínsulas, en saíntes tamén, nas rías tamén hai, así que hai praias de todos os estilos, grandes, pequenas, máis bravas, menos bravas, de todo. Temos un país que non merecemos, eu sempre digo iso. Temos un país que, se o deseñamos, non sai mellor. Miño aparecía aí o letreiro, non? Aparecía xusto diante Miño, así que Praia Grande de Miño.
Estamos aí o que se ve ao outro lado da Sada, víase Sada, nesta ría de Betanzos. Bueno, estes aí aproximados, está como cerquiña da esquina aí da praia de Miño. Acabo de aprender que Miño está xunto a Betanzos. E tamén unha zona que tampouco eu controlo moito, verdade? Que ainda foi o verán pasado, creo que foi o verán pasado, que estive algún día en Sada, Betanzos, pero verdade que é unha zona que non tiña eu moi controlada. Pásame como a ti, dos do Rei. Taco, Celta Opinión GL, dos do Rei, David Galic, Pablo e Ice Mountain. Moi ben. Penúltima praia. Va moita xente con tren a esta praia. Para o tren cerca. Bueno, pois iso sí, aquí en Vilagarcía tamén o tema do tren, xa históricamente, que houvese un tren Santiago Carril, valeu na súa época tamén para dar impulso á praia. De feito, a praia de Vilagarcía chamase a Compostela. Por algo tamén será. Aí ten dúas partes, Concha e Compostela. E o tren era por onde no que viñan tamén os veraneantes de Santiago a bañarse aí aquí a Vilagarcía. Eu creo que hoxe en día máis ben a xente de Santiago vai máis a Noia que ven a Vilagarcía. Dá a impresión de que Noia colleu ese posto de privilexio e os santiagueses, os composteláns collen a autoestrada, dirección Noia, tamén chegan enseguida. E que non me escoitan aquí os de Vilagarcía, pero hai mellores praias, creo que por aí, pola ría de Murros e Noia, que por esta. Praias por aquí, por Vilagarcía non hai. Esta sí, vaya pasada de praia, tía, aí dos do Rei. Que inmensidade, que cousa, Agora, cal será? Orientación ao norte, está mirando a Xícara ao norte. É unha praia moi unha fachada diante do norte total. Praia de Razo, aí estamos, Praia de Razo. Isto que aquí entre Malpica, Callón, Valdallo. A de Valdallo sí que me soa máis que a de Razo. Aquí hai varias praias tamén praiazas, auténticas, todas estas que hai por aquí. Valcobo tamén está por aquí, non? Barrañán, Valcobo é aquí. Valdallo e Razo. Aí estamos nesta zona entre Malpica e A Coruña. Entre Malpica e Arteixo. Taco en cabeza, dos do Rei, David Gali, Pablo, Celta Opinión GL, Ampefi entra agora con este intento. Aí Simonte tamén andaba por aí. E última praia, despois que había que elixir despois cal das 5, pois bola máis. E volvemos a unha praia destas urbanas. Praia cómoda para tomar algo aí na terraza e non ter que matarse moito a cabeza. E aquí temos vistas bastante significativas cara a esta parte. Así que Ampefi se marcou. Así miramos o sur, aquí é sur, listo. Bastante. A veces as pistas no Lloguesa están no lonxe. máis fácil identificarlo polo lonxe que polo cerca. Miro por aquí non, pero mirando para lá eu identificaría bastante ben isto. Creo que é máis fácil así. Pero bueno, cada un. Moi bo, Alfarón, que tal? Que tal? Estamos aquí visitando praias aleatorias, random beaches. Estamos nesta que é a última da partida. Chegas puntual a túa cita tardía, exactamente, sí señor. Hai que chegar puntuais ás citas tardías. Un chega, como dicía outro, nunca chega nin tarde nin cedo, non chega no seu momento. O que seguía ao fondo era Bayona, vías aí o parador. Entón estamos aquí en Praia América, Pansón, esta curva, e aí víase aí o parador de Bayona, está aí Monterreal, o que sería no outro lado. Pois dicía eu que desde lonxe víase case mellor que do de cerca. Moi ben, pois Taco, aquí xogou bastante xente, alegrome moito de ver tanta xente na clasificación. Taco, 20 puntos para Taco. 619 puntos leva Taco. 10 puntos para Dos do Rei, 55. 5 puntos para David Gali, 45.
un punto máis para Pablo Rodríguez Vila, 1275 puntos. Esas son as puntuacións desta partida. Taco leva hoxe 3 vitorias, se non me confundo. 3 vitorias, 3 partidas gañadas. Vale, Roda, Spinner, son as 9. Imos xogar unhas partidas máis, a que nos dá tempo a facer ata chegar a ese final. Estás forte, Taco, hoxe Taco está aí sumando puntos, conseguindo, afianzando o terceiro posto para que non se escape, por lo menos o terceiro posto. Estacións galegas de ferrocarril, estacións de ferrocarril. Vale, ben, pois imos a estacións galegas de ferrocarril. Bueno, hoxe non queren sair as cousas. Pero estacións son estacións. Estacións galegas. Por que hoxe me está facendo isto? Moi ben, dos do Rei, vémonos, coídate. Non sei que me está facendo isto, me está saindo do... Vou buscar por galegas, que non creo que haxa moitas cousas que se san galegas non se san. Nada, pois non tengo isto, estacións. Se busco ferrocarril vai a haber máis. A ver se atopamos isto. Se estáme aquí dando un poquinho a lata isto. Estacións de ferrocarril, estacións, non ten outro nome. A ver. Cinemas e teatros. Xa sinto que teño que facer así, pero que non aparece aí. Estacións galegas. Será pola mayúscula, mellor. Estacións galegas, vale, sí que o temos agora. Estacións galegas de ferrocarril aquí, bueno, a veces a pista é que aparece o propio nome do sitio. Pero bueno, non sempre aparece facilmente visible. Por exemplo, aquí temos un camión que casi non deis a ver. Un camión parece aí empotrado diante da estación. Como dicimos sempre neste mapa, estacións pequenas, grandes e medianas. Vemos un mapa dos queixos galegos. Pois hai que facer un mapa dos queixos galegos, pero un mapa dos queixos... Se ven facer un mapa das granxas onde fan os queixos. Pois, onde que pensas que non, podese facer. Un do San Simón da Costa, en Arzúa facerlle algún... Sí, é un pouco publicitario, hai que pedirlle tamén que pagasen uns cartos. Pedirlle aí as compañías que fan queixos. Vou anotar aquí. Temos un de viñedos, así que mapa de queixos galegos. Hai que innovar. Innovación. O do sector lácteo, si, había que ampliar ao sector lácteo, fábricas de Leima, Clesa, Feiraco, Larsa. Bueno, si, podese facer. Ainda que esa publicidade, pero podese facer así un mapa lácteo. Mapa do leite. Sí, pois... Anoto, queda aí anotado. O mapa dos queixos e lácteo. Ben, San Clodio, Quiroga. Estamos en Ribas de Sil, Quiroga. Non é Quiroga mesmo, senón que está, claro, por onde pasa a vía do tren. Ribas de Sil, aí está a estación de San Clodio. Pois ben, Pablo, Ampefi, 5K, os de primeiros. Taco marcou aí lonxe. Buscou aí, confundiuse de sitio. Así que esta partida parece que vai ser un duelo Pablo-Ampefi. E aquí temos estación de tren. Pode ser tamén de vía estreita ou ancha. E aquí están as escaleiras para subir ou baixar para coller aí o tren. Temos unha lingua mundial, 17 de maio de 2008. Pintada esta. Bueno, a moverse xa está cambiada. Bueno, está ben este de buso, porque ven aí Brasil, Portugal, Angola, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste, Mozambique, os países
Xa me imaginaba, cando vin aí o letreiro, digo, este creo que alguén vai coñecer o sitio. Polo menos alguén que o coñezo sabe ben onde estamos. Pero está ben aquí este mural da lusofonía, que esa non sei se estará, porque isto debe ser que esa borraría, a mellor. Isto parece máis recente, xa non está. Bueno, sí, debe estar, sí. Debe estar aí. Vale, estamos en Burela, como decíamos por aí, Burela, que Pablo Rodríguez tamén coñece bastante ben. Bastante ben. Burela, a estación de Burela, desta liña férrea que vai polo norte, pola Mariña. Bueno, fostes todos moi cerquiñas, que atopastes aí Burela, máis ou menos no sitio preciso. Así que Pablo e Ampefi os dous con o 10.000, 10k. Se hai empate ao final, pois damos os puntos tanto a un como a outro. Se hai empate, pois 20 puntos para cada un. Pero, a mellor, por un metro máis, un metro menos, xa non hai empate. Outra estación de ferrocarril, pero aquí temos un autobús que está no medio, hai para que moverse para saber onde estamos. Lembrade que o sitio preciso é onde está o inicio. Se queres volver ao inicio, bandeiriña e a bandeira colocamos no sitio original. En teoría, hai que marcar neste lugar. A veces marcas no sitio exacto e despois a foto non está ben ubicada. Sobre todo pasa coas fotosferas. Co de Google pasa menos, pero a veces hai unha pequena diferenza aí nos sitios. Vale, estación de ferrocarril. O tren. O tema este do tren sempre unha reivindicación de todas as partes de Galiza. Desde séculos. Xa podemos decir que desde séculos. Que difícil esta, non me soa, dice Pablo. Que difícil esta. Que sitio será este? Incluso o letrero que pon aí Lugo na porta non quere dicir nada. Pode ser unha pista falsa. Estación de Lugo. En Lugo sempre, creo que é a cidade que máis motivos ten para queixarse no tema do ferrocarril. De todas as galegas, sen dúbida, Lugo é a que máis discriminada está neste aspecto. Creo que non hai dúbida, non. Creo que non hai moita discusión niso. Ampefi, aí mira, Pablo, por unha pequena diferencia, o Pablo marcou aquí, ves, aí Pablo por unha diferencia de nada, porque a porta era aí, aparcou un pouco máis alá, xa son 8 puntos. Así que aí está. Esos 8 puntos, con Ampefi, non os vai perdoar. Cuarta estación. Bueno, que dicir desta? Non sei se teño que dicir algo. Teño que dicir algo, non teño que dicir nada. Esta estación non é histórica estación, porque a primeira estación a primeira liña de ferrocarril que houve en Galega non chegaba aquí. Esta fíxose despois. Así que non é que ninguén confunda esa primeira liña do ferrocarril que foi no ano 1873, o primeiro ferrocarril galego, chegaba aquí cerca, pero non ata a Vila García. Chegaba a Carril, pero non a Vila García. E esta estación de autobuses que está aquí ao lado, é unha pena, como sempre en Galiza, que non haxa unha interconexión. Aí están os autobuses, pero non hai interconexión, nin de horarios. Cando chega a xente que chega para querer coñecer os Salnés, que queren a Cambados, que queren ir á illa, pensando que despois aquí hai conexión. Bueno, niso estamos a moita distancia de outros países. Ben, bueno, Vila García de Arousa. Aquí su estudiante na esplanada esta da estación. Aquí despois está a Praia da Concha, e máis ou menos no centro de Vila García, máis ou menos, non moi apartado do que é o centro así máis histórico de Vila García. Ampefi primeiro, Pablo segundo, sigue esa ventaxe, Taco, David Galic. E imos coa última. A última estación. A última estación. E onde está a estación?
Está aí abaixo. Pensei que era un fallo de ubicación, pero non é un fallo. Hai unha estación aí abaixo. Un apeadeiro. Sí, estación, a ver. Habría que poñer a mellor aclarar no título do mapa estacións ou apeadeiros. Sin embargo, por aí vense casas, non está así no medio do monte, no medio da nada, está cerca de alguna vila, cidade. Pero non vai ser fácil esta. A ver que pasa nesta. A última veu difícil, complicada. Últimos segundos para marcar. E a ver onde estábamos. Foz. Estamos en Foz. É a estación de Foz. Mira, pois estamos en Foz, Algún mellor coñecía isto, ou non. Era en Foz. O que se iba a fondo era Foz, máis ou menos, non? Pero cada estación non pasa por dentro do que é a localidade, sino que vai por dando un pouco por fora. Así que Pablo aí, nesta, foi curioso tamén, foi caer susto a túa, Google, o GeoGuessr foi generoso esta vez. Pablo, na última, puxose de primeiro. Así que Pablo, Ampef e Taco, David Gali. Vamos a sumar os puntos para Pablo. 1295. Podía ser el voz en pixelado. Podía ser el voz en pixelado. Ia ser un poquinho máis, pero líase. 10 para Ampefi, 1372, 5 para Taco, 624, e un punto para David Gali, que son xa 46. Moi ben, pois esta partida foi para Pablo, por eso suma esos 20 puntos, esa está en 1295, aí achegándose aos 1300 puntos. Vale, volvemos a Spinner, ainda xogaremos algunha máis, probablemente esta, quizáis dúas, e despois o Battle Royale. Vamos de voltas. Pontes de Galiza. Pontes de Galiza. Metín algunhas pontes novas, creo, nesta, pero é probable que se repite algunha. Pontes galegas, así que mapa que xa coñecemos ben. Aquí tamén a memoria tamén conta. Pontes de Galiza. Vou convidar pois a alguén máis que entrará despois, se quere xogar. Ou se non é nesta, que se xa na próxima. Vale, dámoslle a ver que pontes aparecen. A ver se aparecen repetidas ou novas. Ou se son repetidas que xa están esquecidas. Non, esta saiu xa, seguramente saiu máis dunha vez. En que esta ubicación, claro, ten pontes, ten 1, 2, 3, pensei que había unha máis aquí, non? 3 viaducto do tren, unha ponte antiga, medieval ou quizás aí, e aquí pois temos a estrada, pero si, soame que xa saiu. E creo que máis dunha vez saiu esta ponte galega. Carrefour aí para ir a comprar. Hai que ir a comprar, a facer a compra. Hai outra ponte aí detrás. Estamos, bueno, é a liña de Santiago Ourense do tren.
Ponte Ulla, sí que temos visto algunha vez máis Ponte Ulla, Ponte do Río Ulla, xa non sei onde quedaba, non? Saiu máis veces, pero xa nos olvidamos, porque xa pasaron semanas e mellor da vez que xogamos, pero sí que saiu alguna vez. O Río Ulla que vai avanzando por aquí e desemboca, pois precisamente, pois na Ría da Arousa. Eu estou aquí en Vilagarcía, o Río Ulla é o que se ten falado últimamente tanto co tema de Altri, desta barbaridade que queren facer, non? Así que, bueno, estamos aí no Río Ulla. Pablo Taco. Segunda ponte galega. Completamente distinta paisaxe. Temos por aí letreiros, unha ponte bastante estreita. De feito, creo que por aquí cabe un coche únicamente. Sí, aquí non caben 2 coches nin de broma. E unha ponte, bueno, asfaltado, isto é cemento directamente. Aquí asfalto non hai, é cemento. A ver que ponte é esta. Vaya paisaxe tamén hai aquí, Antes falamos da paisaxe dali de Mar de Fora, en Fisterra, pero esta, sen ser da costa, é das máis bonitas de Galiza, por lo menos para min. Por lo menos non hai eucalipto, tes razón, que aquí eucalipto non hai viñedo hai moito aquí, nesta zona, da zona de Amandi, por aquí, non? Da Sacra, esta zona. Quinta Sacra, hai un mercador antigo. A ponte era unha ponte que está orientada norte-sur, ponte sobre o Encoro dos Peares. O Encoro dos Peares está aí, realmente, claro, Encoro dos Peares. Os Peares está máis abaixo, pero bueno, ponte, e chaman así, ponte sobre o Encoro dos Peares. Ponte de Portotide, máis ben, soa máis isto de telo mirado por Portotide. Estamos no Río Miño, aínda non é o Río Sil, o Río Miño, antes de chegar aí onde se xuntan os Peares co Sil. Pablo Taco, Pablo primeiro Taco segundo. Terceira ponte, a ver cal é esta. Esta ponte, cal será esta ponte? Aquí xa hai eucaliptos, vense ao fondo. Aquí xa non nos libramos. Non hai eucaliptos na ribeira mesma, non hai, pero son capaces de plantar aí tamén eucaliptos. E este lado hai eucaliptos, pois non hai tantos, non? Por lo menos eu non os vexo por aquí. Bueno, sí, por aí hai, non? Sí, tanto ten dun lado de outro hai. Pois a ver que ponte esta. Aquí o río vai ancho, Isto xa é un río, non é como antes. Aquí o río ten a distancia que hai entre un lado e outro, unha ribeira e outra ribeira, é grande. Ponte da Amizade, Galiza, Portugal. Estamos aí na Ponte da Amizade, isto é en Salceda de Caselas, por aí, no Goián. Entre Goián e Vilanova de Cerveira, aproximadamente. Aí estamos aí nesa ponte, que non ten moitos anos esta ponte. Antigamente, bueno, acórdome cando a única ponte que había era a de Tui Valença e a única forma de chegar aí era por esta estrada. Acórdome de neno de parar na alfándega e ter que abrir o maleteiro do coche, estar ali un montón de tempo. Ir a Portugal era unha aventura bastante grande. A Ponte da Amizade, está ben o nome de Ponte da Amizade. Amizade Galiza en Portugal. Pablo Taco aí sigue máis ou menos como estaba de antes, sumando puntos.
Así que esa es a ponte entre Galiza e Portugal. E agora temos aquí outra ponte que creo que tamén saiu unha vez. Ou non, xa non sei se saiu ou non, pero soame que sí. Van facer outra peonil a uns 500 metros de aí. Bueno, tamén, a peonil tamén está ben. Non sei se se podía aproveitar a mesma e ampliála que fose peonil. E que aí realmente a xente fai vida, non hai fronteira nin nada, como decía a canción das Tanxugueiras, non? Se vives por aí cerca, eu traballei algún tempo aí en Tomiño e bueno, meu irmán tamén traballou por aí por un crecente bastante tempo e bueno, pasar ao outro lado o sea, algo totalmente habitual, non hai distingo realmente. Entón, que esa unha ponte que se pode ir andando tamén estaría ben. A vida que fan aí é a vida compartida completamente en todo. No ocio e en máis cousas. A outra beira é moito mellor, sí, eu comparto contigo, Farón, esa opinión. De feito, se podemos, preferimos ir a outra beira. Por eso nos imos por detrás nas sobrecidades. Sei que imos por detrás en tantas cousas con respecto a eles, pero o primeiro paso é recoñecelo, que hai moita xente que ainda non se dá conta de que Portugal está por diante en moitos asuntos que non se imaginan. Pablo, Taco, estábamos aquí na Ponte da Misericordia, estamos en Viveiro. Viveiro. Ben, última ponte. Quere facer outra Rosal a Guarda Camiña, pero non serán moitas pontes, Quere facer outra Rosal a Guarda Camiña. Bueno, que a min Camiña é un sitio que dos do norte de Portugal, hai un sitio que me gusta visitar ou parar en Camiña. Quere facer, non? Sí, entendí, quere facer algunha máis. Bueno, supoño que hai demanda, non? Eurocidade. Bueno, claro. O Rosal a Guarda Camiña. Queren facer, claro, bueno, eso, que sexa unha velocidade con unilo todo, consideralo todo a unha. Aquí en Vilagarcía falan tamén moito sempre da Arousa como unha cidade, como que fose toda a mesma cidade, non? Tanto o norte da ría, toda a zona da Barbanza, e a parte do sur, que fose considerado como unha especie de cidade salnés ou algo así, o salnés Barbanza. E a verdade, bueno, eu non teño aí idea, pero que aquí non hai distinción non hai zonas que non estén poboadas, é dicir, hai tanta concentración de poboación na zona aquí do Salnés que acaba en Vilagarcía, empeza a Vilanova, hai unha casa e depois está a outra, e depois pasa igual con Cambados e con todo. Non fan pontes casas na illa, pero porque non poden, senón farían. Os de Ferrol tamén queren anexionar Narón. Tamén, se poden, anexionen aí Narón. Se les poden, farían eso. Estábamos en Pontedeume. Vale, Ponte de Pedra en Pontedeume. Xa saiu Pontedeume na mapa inicial, pois era Pontedeume. E aquí Taco, pois aproveitou aí que Pablo marcou en Perves e Taco achegouse, acegouse o sitio exacto, así que Taco leva esta tamén. Taco se está en racha, o sea, Taco está intratable. Suma aí eses 20 puntos, 644, e Pablo suma 10 puntos, 1305. 1305. Moi ben. Pois son as 9:23 por os meus reloxos, se vos parece podemos xogar o Battle Royale para rematar a xornada de hoxe. Taco hoxe perdín a conta de cantas gañou hoxe. Así sumo puntos, que partiches de 557 e ces 644. A maior subida desta xornada, sen dúbida, é a de Taco. Imos con Battle Royale, cambiamos Battle Royale Distance, cambiamos de mapa toda Galiza. Aquí temos convidamos a alguén que quere xogar o Battle Royale, que é a última partida, o último que xogamos hoxe. Como sempre, xa sabedes, acabamos a xornada co Battle Royale, no que repartimos 30, 15 e 5 puntos. Battle Royale co mapa de toda Galiza. Pode ser calquer sitio de Galicia, calquera lugar.
Vale. Está posto, configuración. Vale, aquí non hai moito máis que configurar. Iniciamos xogo. Damos. Aí por aí hai unha persoa que entrou agora que tamén xoga. Vale, como sabedes, na primeira, bueno, vale, xa me pareceu isto de que aparece en branco. Aparece a mí. A vos, si vos aparece en branco, vos podedes recargar a página. Vos creo que vos vai parecer ben, a mí non. Na primeira marca de onde queirades que non pasa nada, que o eliminado vos o leo, así que non hai fallo nesta. Teño fame, ainda non fixen a cea. Sí, aparte que, claro, son as 9:30 e non sei, cando estamos aquí neste tempo parece que anima un a cear antes, non? A estas horas a deixar a cea feita, non esperarla máis tarde. Bueno, ben, aí vedes como xa estades os tres que estades xogando, estades dentro, quedo fora eu nesta. A pena que non se vai ver. Agora teño aquí, xa había tempo que non pasaba isto. Podo darlle a autorizar, pero teño medo a que se lle dou a recargar, como eu son o que está o anfitrión da partida, que poida impedir que xoguedes vos ou algo así. A mellor non pasaría nada, pero por se acaso imos seguir aí a ver quen gaña. Nesta quedo eliminado eu. Fistes aí proba de ver onde podía ser. Fisterra, C, Ponte Olveira, por aí. Vale, quedamos observando. Sí, é rarísimo, isto da pantalla branca me pasa a veces, non sei. Non sei por que pasa isto. E se pasa na primeira imaxe, pasa en toda a partida. Así que é un pouco unha faina. Ben, vai ser curto o Battle Royale porque só están Taco, Pablo e Estaca. Son os tres que están xogando. E imos repartir despois os puntos entre eles tres, a ver quen leva os 30, quen leva 15 e quen leva 5 puntos. De momento non marcan nada. A ver que sucede. Se consigue Taco os 30 puntos, colocaría que xe con 677. Se os consigue Pablo, colocase con 1335. Estaca marcou, gastou unha das súas gueses. Taco e Pablo aínda non marcaron. Pablo marca, colócase de primeiro Pablo, que está moi cerca agora mesmo de Pablo. Taco intenta, pero non entrou. Taco queda aí de terceiro, así que sumamos os 5 puntiños para Taco. 649. E agora imos ver entre Pablo e Estaca. Estaca, que é unha persoa que chegou nova, non está acotada. Imos ver aquí quen leva a victoria no Battle Royale de hoxe. E así damos por rematada a xornada 19. Parece increíble que xa levemos 18 xornadas. Xa estemos na 19 e que só queden 2 para rematar a liga. Xornada 20 e 21. Como decía antes, a xornada 20 será o día 13 de xuño, é dicir que a semana que ven non hai liga. Volvemos o día 13 de xuño e acabamos o día 20 de xuño. Aí facemos a final de festa, 20 de xuño, remate e entrega de premios. Había que facer gala de entrega, como dicía antes por aí, Pablo. Entregar os premios. Vai haber premios para quen gañe e quen quede no segundo lugar. A alfombra vermella, sí, hai que ir conseguindo unha alfombra vermella para facer ese, ¿no? Fotocall e todas estas cousas que son hoxe en día imprescindibles. Estaca, Pablo. Onde era isto? Era Ponteareas, Concello de Ponteareas, Praza de Bugallal. Así que Estaca leva 30 puntos e 15 puntos para Pablo. Estaca 30
30, si poño aquí 30, e os 15 de Pablo, 1320 puntos. De acordo, así que queda a cousa así. Ampefi ten 1372, Pablo ten 1320, está a 52 puntos de Ampefi. E despois en terceiro lugar está Taco con 649. Esos son os 3 primeiros postos da Liga. E ben, son as 9:30, ou van ser as 9:30, así que, como sempre, con puntualidade, a puntualidade que a casa, a norma desta casa, as 9:30, tratamos aí de rematar. Seguro que tedes cousas que facer, por aquí tamén temos unhas tarefas pendentes, pero esta hora e media é sagrada. Nada, o de sempre, vémonos, a vos digo, na semana que ven non hai Liga, así que non contedes aí coa Liga dos xoves que ven, aí descansamos, pero volvemos o 13. Non olvidedes esa cita, se queredes aí participar nas últimas 2 jornadas, a jornada 20, 21, 13 e 20 de xuño, a esta mesma hora de 8 a 9:30, como a facemos sempre. E nada máis, coidarse moito, e nada, ata outra vez, ata outro día. Vémonos. Chao. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. Non teñas medo que rache, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.